Continúa fora de control o incendio que afecta a Castelló e Teruel. Xa se calcinaron 4.000 hectáreas e hai un perímetro de 35 kilómetros. As máis de 1.500 persoas desaloxadas terán que pasar unha noite máis fora das súas casas. Hoxe o peor do incendio atópase en Teruel, onde ardeu unha aldea, pero agárdase que nas vindeiras horas a situación meteorolóxica cambia cun descenso da humidade e un cambio na dirección do vento, polo que o peor volvería a estar en Castelló. Hoxe os presidentes Lambán e Ximo Puig visitaron o centro de mando do incendio e confirmouse que hai 4 persoas detidas por, presuntamente, provocalo. A CRTV vive a súa segunda xornada de folga pola manipulación informativa. Os traballadores denuncian que moitos foron apartados dos seus postos por criticar ao PP ou negarse a manipular as noticias. Esta madrugada adiantamos os reloxos unha hora. Deste xeito as 2 pasarán a ser as 3 e dormiremos unha hora menos. Ás 12 da noite o Planeta de hoxe en día estreará un novo vídeo en YouTube e aproveitará para facer un anuncio. Mañá será un día marcado polas nubes e os claros e algún chubasco residual. As temperaturas manteránse